Bueno, eu creo que vai ser unha xornada de que a xente aquí no Concello de Piñor vai a acudir a, a votar. Eu lle digo a todos os vecinos que poden acudir a votar con, con toda a seguridade, que están aquí xente de protección civil, uns voluntarios para, para que non haxa problema ningún de, de saúde. Bueno, eu espero que, que sea un resultado de moita votación, espero que pola noite podamos celebrar unha gran victoria do Partido Popular, e, e bueno, unha victoria do Partido Popular que será o mellor para Piñor.